Grazas, señora presidenta. Boas tardes, señoras e señores deputados. Como todos, supoño que coincidiremos en que o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo é un dos centros de investigación e de innovación máis relevantes que existe, non só o único en Galiza, sin dúbida, pero dos máis relevantes no ámbito do Estado e que ten, ademais, demostrado na súa práctica ao longo de todos estes tempos a súa capacidade de transferencia tecnolóxica cara ao sector primario e a súa capacidade para crear e impulsar e implantar sistemas produtivos máis sostibles e máis competitivos. Por iso, señora conselleira, presentamos esta pregunta porque non entendemos desde o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego a morte por inanición a que están vostedes condenando o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo integrado no Instituto Galego de Calidade Alimentaria. E vamos a centrarnos en feitos. Primeiro feito, non consolidación do Instituto Galego de Calidade Alimentaria que como ente público que tiña que estar consolidado un ano despois da entrada en vigor da Lei 16/2010 como axencia pública. Tampouco en todo este tempo vostedes elaboraron nin o plan estratéxico nin un contrato plurianual de xestión do Ingacal. Polo tanto, nulo interés da Xunta de Galiza pola innovación, pola investigación nin pola calidade alimentaria. Segundo, non inclusión do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo nos contratos programa nin en outras actuacións asinadas entre a Xunta de Galiza e o Ministerio de Economía e Competitividade, mentres outras institucións que se dedican ao ámbito da investigación, pero curiosamente excluyen expresamente a investigación agroalimentar, sí que están incluídos nese contrato programa. Reducción sistemática do personal investigador, non reposición dos efectivos, non se estabilizaron os doutores e tecnólogos incorporados no ano 2009 a este centro de investigación. E nos últimos orzamentos, señora conselleira, prodúcese unha reducción do personal investigador do 36% e do personal doutor do 44%. Señora conselleira, vostedes deberían saber que con esta reducción están imposibilitando que o CIAM non só poida seguir traballando, senón que por la perda dese personal investigador e personal doutor non poderá acceder pola súa propia conta, nin polos seus propios méritos, nin polo seu esforzo a moitos proxectos. En definitiva, estamos ademais de neglixencia ante unha pésima xestión por parte dos responsables políticos deste centro de investigación. Moitas grazas, señora Paz. Moitas grazas. Ten a palabra. Señora conselleira, o certo é que nunca antes foran excluídos proxectos no ámbito da investigación agroalimentaria feita en centros dependentes da Xunta de Galiza, sobre todo porque, ademais, esta investigación conxuga perfectamente a participación pública coa empresa privada, sendo, ademais, contrastada a experiencia do CIAM. E, efectivamente, señora conselleira, no ano pasado no CIAM fixéronse 20 proxectos en colaboración coas empresas privadas de transferencia tecnolóxica, pero non gracias á xestión da Xunta de Galiza, porque os xestores da Xunta de Galiza no canto de buscar cofinanciamento, no canto de buscar colaboración coas empresas para a realización de investigacións en Mabegondo, o que fan é ser un lastre e obstaculizar. O seu subdirector nin traballa nin deixa traballar. E se fixeron estas 20 investigacións o ano pasado foi porque os investigadores, os doutores, os tecnólogos, aparte de facer o seu traballo de investigación, fan de auténticos comerciais para que en Mabegondo se poida seguir facendo investigación e para que en Galiza siga existindo a investigación agroalimentaria, para que sigamos sendo pioneiros e para que siga habendo transferencia tecnolóxica. E eu voulle facer unhas preguntas moi concretas para que lle conteste aos traballadores. Ten pensado recibilos para que eles lle conten a súa versión e non teña que facerlle caso a ese señor que ten vostede de subdirector e que non fai absolutamente nada, polo menos nada bo a favor desta investigación. Ten vostede pensado solicitar a modificación dos contratos programa que exclúen a investigación agroalimentaria para os próximos anos. Ten vostede
pensado negociar algún tipo de salvagarda para non seguir eliminando investigadores, doutores e tecnólogos, porque iso aboca o peche a ese centro de investigación e, sobre todo, señora conselleira, no borrador de PDR, Moitas grazas, vostede... señora Paz. Moitas grazas.